Pois eu chámome Marga Portomeñe e a empresa é Marga Portomeñe Artesá. Son artesá da Fundación da Artesanía xa fai moitos anos. Bueno, eu dedícome a facer cartón pedra, figuras de todos os tamaños, escenografías, atrezos, cabezudos e xigantes, restauralos, etc. Así profesionalmente fai 6 anos, máis ou menos. O que pasa é que antes facía encargos así un pouco bueno, casi como hobby, pero fai moitos anos xa que aprenden a facelo, pero así profesionalmente creo que fai 6 anos ou así. Bueno, é que eu levo moitos anos dando teatro e facendo teatro. Entonces, a raíz do teatro, veu isto, porque quería aprender a facer marionetas e fun a un curso e aprendín a facer isto. Pois a primeira cousa foi que empecé a facer encargos así para teatro, de máscaras e cousas así, pero a raíz deso, un día no auditorio, vimos que estaban os cabezudos e os xigantes e estaban feitos polvo. E, pois, a raíz de comentei, por que non se restauran e tal? Empecé a restaurar os cabezudos e os xigantes de aquí. E a raíz deso, viñeron máis traballos. Para min son beneficios todo, porque eu tiña o taller na casa. Chegou un momento que non podía xa os encargos non podía recibir a xente na casa. Aquí tes unha visibilidade, coñéceche a xente, quero dar cursos, teño un local maravilloso para poder dalos, que empezo en setembro, espero ter xente para dar cursos, e despois que pasa moito turista, entonces hai unha visibilidade do que fago e podo vender, que antes non podía, só traballaba en carga. Encántame porque a xente valora moito a artesanía, non? Encántalles porque, como fago o traballo á vista, a xente pregunta moito e interésase moito polo traballo. Moitos turistas, hai un turismo máis cultural, non? De ver a parte histórica de Lugo e entonces preguntan moito e esa xente tamén aprecia moito o artesán. Valoran moito o que faz e interésanse polo teu traballo e como é o proceso e explícalles que significado ten cada figura e as máscaras romanas que están feitas reproducións de restos arqueolóxicos, bueno. Non me ollo, porque está a Portamiña aí, que é un museo maravilloso, está a Domus cerquiña, está todo. Ademais de que este barrio é o barrio noble de Lugo. É o barrio realmente, con perdón, o máis bonito, para min.